No día en que se cumpren 25 anos da declaración do Camiño de Santiago como Patrimonio da Humanidade, a Administración Autonómica quiso abrir unha nova vía de participación de cara á organización do vindeiro Ano Santo. A Xunta contará cas agrupacións de amigos do Camiño para que acheguen o seu coñecemento na planificación do Xacobeo que se celebrará no 2021. Un Xacobeo sempre é a suma de moitos esforzos e é fundamental pois a participación daqueles colectivos, daquelas asociacións de amigos que en certa medida aglutinan o impulso da sociedade civil para apoiar e para potenciar os camiños e queremos ter con eles un diálogo sinceiro, un diálogo franco e un diálogo que nos posibilite ter vínculos de comunicación e de contacto para poder traballar conxuntamente na millora do camiño tanto a un nivel puramente espiritual tamén como a un nivel material. A xuntanza de hoxe acudiron representantes de máis dunha dúcia de colectivos vinculados ao Camiño de Santiago nos seus diferentes trasectos, co fin de abordar cuestións de logística ou seguridade viaria. Nese sentido, temos xa para o mes que ven, para xaneiro, pois unha reunión co delegado do Goberno para ver e evaluar aqueles aspectos que deben contribuir a mellorar a seguridade integral, vial e personal dos peregrinos, porque é unha prioridade e estou seguro que nos casos que se citan pois, no Camiño en Alba ou en outras localidades que son competencia do Goberno estatal, pois que se vai a actuar para, de algún xeito, correxir e manter a seguridade integral dos peregrinos. Previamente acudiron á Igrexa da Peregrina, templo referente do Camiño portugués, onde realizaron unha ofrenda floral.